Ponte dos brazos. Entonces, nada, dentro de 30 segundos dará comezo a primeira das exposicións e se xa algún de vos estivo nesta experiencia do ano pasado, pois xa sabedes un pouco como vai, vale? Solo os centros están presentados, despois presentarei, direi o nome no momento que chegan e tan pronto arranquedes, pois nada, 6 minutos, aos 6 minutos temos que darle paso ao centro seguinte, o cal supoño que xa vindes cos deberes feitos, preparados e cronometrados. Que centro? Ah, Leirado, perdón. Despois de Covas, sí. Covas, Leirado, Crantiacal. Xa vos vou chamando. Empezamos. Bueno, pues venimos a contaros nuestra experiencia con los... Perdón. Buenos días. Venimos a contaros nuestra experiencia con los book trailers. ¿Mejor ahora? Vale, este proyecto surge con una doble finalidad. Por una parte queríamos alcanzar una mejora de la competencia lectora, fomentando la lectura y el uso de la biblioteca, y por otro una mejora en la competencia digital. El book trailer sería como es como el trailer de una película. Trataríamos de pasar un libro a formato vídeo para intentar promover su lectura. Pensamos que hoy en día es interesante tener en cuenta la narración digital como un modo de acercar a los niños a los nuevos formatos que ellos están utilizando. Sí, los objetivos, este es el planteamiento. Los objetivos que nos planteamos era utilizar el book trailer como una metodología que fomente el interés por la lectura. Se basa en la creación de vídeos, entonces creemos que para ellos eso es muy motivante, era integrar las dos cosas, el vídeo, videoclips, trailers de películas, con la literatura, con obras literarias. Ellos elegían un libro y lo trabajábamos teniendo como producto un book trailer, ¿no? También queríamos fomentar en los docentes una formación en lo que es el uso de las TICs, en lo que es también el trabajo colaborativo, porque los alumnos todo lo hacían en trabajo en equipo, había que distribuir los roles, las actividades pues tenían que estar pensadas entre todos, debatidas entre todos, llegando a un consenso los alumnos y el profesor como dinamizador de todo eso. Y después el aprender haciendo. Ellos leían el libro ya teniendo en mente el proyecto que querían elaborar, ¿no? Y entonces pues era muy motivante el trabajar el libro pues, para luego tener un resultado creado por ellos mismos, que iban creando, que iban diseñando. Aprovechamos el conocimiento que ellos ya tienen de las TICs, de las tecnologías. A veces no es un conocimiento, solo es un conocimiento relacionado con el ocio, ¿no? Y con el entretenimiento, pero para ellos el YouTube, el usar los vídeos, pues es muy motivante, ya parten de ese lenguaje que está muy insertado en su vida diaria, y era aprovechar eso. Y sobre todo desarrollar la competencia lectora, ¿no? Que ellos se involucran en la lectura del libro. Vale, en cuanto a los elementos claves que necesitamos para elaborar un book trailer, el punto de partida y algo básico es la lectura crítica del libro. Los niños necesitan trabajar bien el libro para ser capaces de extraer la trama, los rasgos de los personajes, para luego poder ambientar el trabajo que ellos quieren realizar. Lo que nosotras intentábamos era convertirlos en directores y en guionistas, que no piensen que escoger la cámara y ponerse a grabar, que sepan la dificultad que tiene el realizar un rodaje. Tenían que diseñar las escenas, el vestuario, los decorados, los diálogos. Entonces, para eso necesitaban conocer bien el libro. Y a mayores lo que pretendíamos era darles unas mínimas herramientas para que ellos también supieran lo que es editar el vídeo. No solo grabarlo, sino también hacer el proceso de edición. Ahí, bueno, intentábamos usar herramientas simples, tanto para nosotras como para ellos. ¿Cómo lo creaban? Decidían qué querían hacer, algunos hicieron un tráiler, otros hicieron un videoclip basado en el Quijote, por ejemplo, que era un rap que quedó muy bien, y luego hacían el script. Ellos desarrollaban también la competencia lingüística y creativa, porque cogían y diseñaban la escena, la dibujaban, qué personajes están, cómo están situados en la escena, cómo entran, cómo salen, qué diálogos tienen, cómo van vestidos. Ellos lo diseñaban todo, tenían sus trabajos hechos a mano y luego lo llevábamos al vídeo, ¿no? Seleccionaban los materiales necesarios para realizarlo. Aquí el atrezo no le dedicábamos mucho tiempo, era todo muy básico porque lo hacíamos en horas lectivas y entonces, claro,
no había tiempo para hacer un vestuario muy elaborado ni un paisaje tampoco, por eso utilizábamos mucho el croma, que nos facilitaba esa labor. Y luego regíamos la herramienta, el iMovie. Bueno, ahora va a hablar ella de las herramientas que utilizábamos. Sí, básicamente hoy en día existen múltiples herramientas para edición, pero nosotros solemos escoger las que fueran más simples, entonces el iMovie o el Movie Maker, y nos solucionaba mucho el croma. De cara a no tener que elaborar decorados, pues eso nos solucionaba mucho la... Y yo creo que ahora, María, como queda poco tiempo... Como queda poco tiempo, ver el resultado de algunos de los trabajos de ellos. Tenemos en el Facebook, porque hicimos un concurso de cine donde participaron muchos centros, pero nos gustaría que vierais el resultado de algunos de sus trabajos. A ver, aquí. ¿Por qué no me deja? Con el ratón. Ahí va. Bueno, pues muchas gracias por la vuestra intervención. Bien, a continuación tenemos a IES Urbano Lugris. Queda un segundito. Sí. ¿Están sentadas o de pie? Sí, Sentadas también. Bien. Bueno, pues como decía, IES Urbano Lugris con todos nos. Bo día, somos África e Francisca do IES Urbano Lugris, un instituto nun dos barrios de Coruña, e os vamos a presentar un dos proxectos que temos na biblioteca, que son as viaxes culturais inclusivas. Queríamos, o que máis nos importa dese título é a última palabra, o de que son inclusivas. Nese sentido, queríamos entendelas como unhas viaxes un pouco diferentes a calquera outro tipo de viaxes culturais, igual que elas, pero engadindo de inclusivo. Decía que éramos dun instituto un pouco ás marxes da cidade, no sentido de que recollemos alumnado do barrio da Sagrada Familia e outros arredores de Coruña, con unha gran diversidade cultural, que temos moito alumnado inmigrante, de orixe xitana, de moita diversidade económica e demais. Desde o principio pensamos que desde a biblioteca e desde o instituto esta diversidade que temos tiñamos que vela como unha riqueza, como unha diversidade. As viaxes culturais das que vos imos falar agora as entendemos como unha das ferramentas, como unha ferramenta de intervención social, de atención á diversidade e de compensación de desigualdades. Nese sentido, cuidamos que o participado, que o alumnado que participa sexa un alumnado que recolla a nosa diversidade. É moi interseracional, van nenos e nenas desde primeiro da ESO a segundo de bacharelato, sempre vai algún de FP básica, e intentamos tamén que haxe rapaces con distintos resultados académicos, bons, malos, de diversas procedencias e demais. E non é que fagamos un casting, pero ao final sempre vamos logrando recoller a diversidade do instituto. As viaxes están organizadas desde o Club de Lectura, que levamos as dúas, que ten, como toda a biblioteca, un funcionamento moi aberto, moi flexible,
e iso non quita que intentemos que estea o máis organizado posible. Desde o Club de Lectura é moi aberto, sí que temos listas, pero pode vir quen queira e intentamos que teñan lecturas moi variadas, tamén que haxa cousas de cultura en xeral, etc. Todo moi relacionado coa actualidade e co que lle poda interesar a eles. Intentamos que as reunións e todas as actividades sexan moi activas, que haxa sempre unha parte da participación con retos e actividades. Ben, as viaxes das que falamos son, hai 2 anos fomos a Vila do Libro de Urueña, estivemos ali 2 días, e o ano pasado fomos a Vila do Libro de Óbidos, en Portugal, e este ano estamos preparando unha viaxe a Salamanca e Braganza. Nos paramos un pouco a reflexionar como facíamos isto, e fomos destacando que, bueno, en 3 pasos, o antes, o durante e o despois. Do antes, o máis importante sería falar de cuidar moito o destino, que sexa interesante, que sexa de calidade e que sexa o máis autofinanciado posible. Bueno, aí vos poño máis cousas. Vai seguir ela falando do durante. Estos viajes inclusivos tienen un programa bastante intenso de actividades culturales y literarias, especialmente relacionadas con el libro y la lectura. Visitamos librerías, museos, monumentos artísticos y centros culturales y solemos realizar siempre o casi siempre talleres relacionados con la creación. Por ejemplo, en Urueña estuvimos haciendo un taller muy interesante de caligrafía carolingia y en Salamanca este año realizaremos un taller de poesía japonesa. A lo largo del viaje proponemos al alumnado una serie de retos que tienen bastante éxito y que están relacionados siempre con la creación. Por ejemplo, los alumnos llevan a cabo fotos literarias, es decir, a partir de una foto que ellos realizan, crean un texto literario. O, como hicimos en Óbidos, a partir de un plano que les facilitamos de la Villa del Libro de Óbidos, pues ellos intentan localizar 3 librerías, dentro de la librería hacen una foto de un libro que les haya llamado la atención y exponen ese por qué han elegido ese libro a los demás compañeros. También solemos leer textos relacionados con el lugar que vamos a visitar y con autores vinculados al mismo. Es curioso que estos viajes llegan a ser las primeras experiencias para alguno de ellos, ¿no? Por ejemplo, muchos no han subido a un teleférico o no han realizado una travesía en barco por una ciudad como Aveiro, como estáis viendo en la pantalla. Como ha dicho mi compañera, el alumnado que participa en estos viajes pertenece a niveles muy variados y por ello procuramos que entre todos haya un buen clima de convivencia. Cuando surge algún conflicto o algún imprevisto, intentamos solucionarlo a la mayor celeridad y con bastante paciencia, ¿no? Al volver al instituto solemos redactar las entradas para incluirlas en el correspondiente blog del club de lectura y en el Facebook de la biblioteca del centro, y hacemos una sesión conjunta también para que vean el vídeo que hemos creado a partir de la entrañable experiencia del viaje y comentamos pues todas las conclusiones que surjan, además de los resultados de esos retos literarios con sus correspondientes premios y los diarios que ellos han ido anotando a lo largo de esos 2-3 días que solemos llevar a cabo. Como conclusiones, solemos hacer un balance de lo aprendido y anotamos todo lo que podamos mejorar para los próximos itinerarios. Y también tenemos muy en cuenta las opiniones y las sugerencias del alumnado. Y ya como conclusión final, decir que estos viajes forman parte de una forma de llevar nuestra biblioteca como un instrumento de compensación de desigualdades y también como un camino hacia un estilo de biblioteca solidaria. Muchas gracias por vuestra intervención. Ha sido un placer. CEI o Pombal. Empezamos con CEI o Pombal. Nada, estánse preparando. Bueno, bos días, somos... Espera un momento, por favor. Ya estaba ya. Quedan 3 segundos. Bueno, pois
todos para vos. Respirar. Ya? Bueno, bons días. Somos Raquel e Monse e vimos do Ceipo Pombal de Vigo. As dúas estamos no equipo de biblioteca do noso colexio. A actividade que imos presentar leva por título Quedada literaria. Esta idea xurdiu hai xa 5 anos cando un grupo de mestres e mestras de diferentes colexios de Vigo reuníamonos para organizar diferentes actividades para levar a cabo na biblioteca dos nosos centros. Nunha desas xuntanzas xurdiu a idea de por que non abrir as bibliotecas á nosa cidade, porque parece que as bibliotecas están metidas en 4 paredes, coller esos libros e dalos a coñecer. E dai xurdiu a idea da quedada literaria. Vamos a ir explicando un poquinho en que consiste a actividade para que vos quede clariña. Despois vemos un vídeo. O primeiro paso foi buscar un coordinador. Despois pusímonos en contacto co Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Vigo para que nos subvencionase os autobuses e así poder levarnos ao Parque de Castrelos. O terceiro paso foi contactar coa Biblioteca Municipal Xosé Neira Vilas para que se encargasen do acto de clausura, xa que é a biblioteca máis próxima ao noso cole. Unha vez aprobados estes 3 requisitos, pasamos á elaboración dos dípticos. Para elaborar os dípticos, previamente tivemos unha serie de xuntanzas onde organizamos un pouco toda a actividade. Nese díptico, cada centro decía o número de alumnado que ia participar na actividade, de que curso eran e que distintivo iban levar ese día cando fixéramos a quedada. Unha vez con todos esos datos, elabórase o díptico. Soe coincidir a quedada literaria no mes de maio, aproveitando as letras galegas. Entón aparece un pouco sobre a vida ou a obra do autor, o autor homenaxeado ese ano, e agora aquí no díptico así o entendedes un poquinho mellor. Fan grupos de 2 en 2. Entón, por exemplo, no primeiro grupo, donde pon grupo 1, aparece o Ceipa doblada que levaría un pano de cor vermello e o noso cole o Pombal levaríamos unha gorra vermella. Ese vai ser o emparellamento lector que vamos ter. Entón, asígnase unha zona, entonces vemos o grupo 1, tocaríanos a zona 1 de lectura. E unha vez que encontramos ao cole co que vamos a ler, dirixímonos a esa zona. Os autobuses recóllenos para levarnos ao Parque de Castrelos. Unha vez ali, buscamos o cole que temos asignado e a zona de lectura que nos corresponden. Está todo o parque con distintos cartéis onde aparecen as zonas. Situados nesa zona, a rapazada ten 20 minutos de lectura individual e outros 20 minutos de lectura compartida. Os libros que levan para ese día foron escollidos no centro con anterioridade e preferentemente en lingua galega. Tamén, como podedes observar nas diapositivas, os maiores, os nenos dos IES, lenlle os máis cativos, os nenos de infantil, xa que eles de momento non poden ler sós. Despois, unha vez rematado o tempo de lectura, intercámbianse os marcapáxinas que fixeron o alumnado no colexio. E despois teñen, a nivel das bibliotecas escolares, se fan outros marcapáxinas recomendando distintas lecturas. Despois teñen un tempiño para ir a merendar e xogar entre eles e interactuar. E todos xuntos, ao rematar, imos á zona do Pazo, onde coa colaboración da Biblioteca Municipal Xosé Neira Vilas e Beatriz Campos de Migallas fan o acto de clausura e se fai unha animación de lectura final. Unha vez rematada, todos xuntos cantamos e bailamos o libro máxico. Bueno, aí aparece un pequeno censo das 4 quedadas que houve hasta agora. Simplemente fixadevos no número de alumnado que participou. O sea, o ano pasado, cando saliron os 763, asustámonos un pouco, porque tanto neno solto nun parque, aquilo foi un pouco guau. Pero, bueno, realmente a experiencia, pois, vale a pena. E seguimos cas quedadas. Xa en xaneiro empezamos ca primeira reunión. Antes de ver o vídeo, para que veades un anaquiño, queríamos agradecer a Antonio Costas, que foi o motor da quedada literaria esos 5 anos atrás. Surdiu dela a idea, e tamén pois a todas as persoas que fixeron, que xa non están nos equipos de biblioteca e que fan posible que esta actividade siga levándose a cabo, porque a verdade é moi, moi, moi bonita.
vemos un poquinho de vídeo e rematamos. Canto nos queda? Un minuto. Sobradas. ¿Tiene sonido? Ay, estábamos normal. ¿Tiene sonido? Sí. No, no tiene sonido. ¿No se escucha? Pues está en YouTube, non ten sonido. Bueno, que nos hemos cargado. Bueno, aí están chegando os nenos ao parque, os nosos son os das gorras vermellas. Bueno, tiene musiquita de fondo. Bueno, por los niños, que es... Claro, claro. Acabáramos. Bueno, aí están os nenos lendo. Moitas gracias pola vosa participación. No me toquedes o sonido, no me toquedes o sonido. Bueno, sí había sonido. Vamos a la siguiente. E oí de Lugo. Sí. Ahora che paso. Toma. Xa está encendido, coño o micro para poder falar. E ahora che poño a diapositiva. Sí, esa para adiante. O micro está. Proba, a ver. Hola. A ver se dan audio, ben. Escoitas, sí. E oí de Lugo. Hola, bo día, son Merce, a responsable da Biblioteca da EOI de Lugo e vou vos a comentar unha idea que se nos ocurriu para o programa de voluntariado da biblioteca. Levamos varios anos, xa dende... non me vai isto. Levamos dende... Este é o terceiro curso. É o terceiro curso que ofertamos o programa de voluntariado, pero até o de agora o alumnado colaborador simplemente o que facía era estar ali para axudar en labores da biblio, de préstamo, de evolucións, en colocacións, dinamización do blog. Tivemos unha... Bueno, aí nunha das diapos está unha das alumnas que leva, aquí está Laura, leva con nós xa 3 anos e repite porque estudou moitos idiomas e este ano tivemos esta idea a partir de un proxecto europeo no que nos apetecía traballar, que ao final non saiu. Ofertamos unha nova modalidade que está baseada na aprendizaxe e servizo. A aprendizaxe e servizo está baseada na aprendizaxe colaborativa. Entón, en que consiste isto? Aprender facendo un servizo á comunidade, traballar necesidades reais, que nunha escola de idiomas pois pode ser traballar algunha das destrezas lingüísticas e aprender axudando. Entón, fixemos unha campaña de promoción no mes de outubro. Estas diapos que vades ver agora son parte de un vídeo, do vídeo de promoción, no que se explicaba un poquinho en que consistía isto. Podedes velo na página web da EOI, tamén no blog da biblioteca, na Rochoteca, para intentar enganchar máis alumnado ao programa de voluntariado. E tivo moi boa repercusión de entrada. Entón, ofertas de 3 modalidades a que viñamos ofertando até o momento para estar simplemente na biblioteca facendo préstamo, devolucións e tarefas de bibliotecaria,
e despois intentar poñer en contacto ao alumnado que quere mellorar algunha destreza ou que quere axudar a outras persoas. Simplemente como vai a cousa, hai que mandar un email coas necesidades e nos poñemos en contacto. Temos interese en contactar con outros centros que lle apeteza facer algo parecido. Si queredes poñervos en contacto con nós, mandades un email a eoi.lugo.biblioteca@gmail.com e estaríamos moi interesadas en compartillar experiencias. Que obteñen? Pois ao final do ano o certificado que expide a Xunta, si completan 15 horas, normalmente fan moitas máis. E que pasa? Non todo é maravilloso, como cando se empeza a poñer en funcionamento un programa. Hai moitísima xente interesada de moitos departamentos, pero os horarios non cadran. Entón, a principal demanda é de grupos de conversa e a dificultade que temos agora mesmo é crear os grupos pola disparidade de horarios da xente. Entón, igual para o ano, vimos a contar que foi un éxito ou que quedou no camiño. Agora mesmo hai 6 persoas neste programa. E nada máis, un saúdo. Moitas gracias. E a continuación contamos que a intervención do CI plurilingüe de Covas. Nada, non hai prisa, non hai prisa. Tranquilas, non. Vamos ben. Ahora che deixo máis sitio aquí, vamos a lanzar. Aquí o enlace, metimo, aquí este PC non vai, pero bueno, está, o sea, despois podelo comentar. Bos días. Podo empezar, Xosé Luis? Somos Karina Parga e a miña compañeira é María Rolle. Falamos aquí en nome de todos os compañeiros que formamos a microrrede da María Lucense. Somos todas bibliotecarias de 14 centros de todas as etapas educativas, implicando aproximadamente a 1.500 alumnos e familias en cada proxecto anual. Fai 6 anos que empezamos a desenvolver un proxecto conxunto para o fomento da lectura nas familias, tratando de involucrar o maior número de sectores para promover o gusto para a lectura, o intercambio de experiencias e, sobre todo, impulsar a colaboración entre as nosas comunidades educativas. O proxecto conta con varias etapas, varias fases. Os nenos, primeramente axudados por as súas familias, elaboran un traballo escrito ou plástico sobre a temática escollida cada ano. Todos os traballos recollidos se expoñen en cada centro no mes de abril. Logo, durante a Semana das Letras Galegas, faise unha exposición conxunta destes 14 centros dos traballos cun acto multitudinario de inauguración e outro de clausura, onde están convidados autoridades, persoeiros relevantes da cultura e das asesorías. Durante esta mesma semana, a exposición está aberta ao público en xeral na sala de usos múltiples do Concello de Viveiro e cada tarde hai actividades dinamizadoras ao redor da lectura e da exposición. Tamén damos difusión nos medios de comunicacións locais, radio, prensa escrita, nas redes sociais e tamén nos propios blogs e webs dos centros. O primeiro proxecto levou por título De onte a hoxe, lembrando o pasado, tratando de recuperar a memoria familiar con aquel libro que deixou unha profunda pegada naquel membro da familia. O segundo proxecto titulouse Unha primavera de poemas e aí cada familia presentou un poema coñecido ou inédito acompañado da correspondente obra plástica, conmemorando así o 150 aniversario da obra de Rosalía de Castro, Cantares Galegos.
O tercer proxecto daqueles contos a novos finais consistiu en que as familias propuxeron un final diferentes aos contos clásicos. Vale, no proxecto do curso 2014-15, o refraneiro de Cerva Viveiro, contamos coa axuda dos maiores da familia facendo unha recompilación de refráns e ditos, sobre todo da zona. O proxecto titulado Soños de Manuel María foi un pequeno tributo por parte da microrrede a este gran escritor tan prolífico e axeitado a todas as etapas educativas. Modificamos o plan de traballo respecto aos anos anteriores e cada centro elixeu libremente o seu formato, materiais e como presentar os seus traballos. Cambiamos a ubicación da exposición conxunta sendo o Teatro Pastor Díaz de Viveiro o entorno elixido. Os traballos foron moi variados e centrámonos sobre todo no poema O Arco da Vella, maquetas sobre os traballos artesanais e tradicións, elección da palabra máis significativa en galego para as familias, caricaturas de Manuel María, elaboración de libros, tarxetas postais, mapas conceptuais, caligramas sobre o gato de Mimí, biografía do poeta. En canto ás actividades dinamizadoras, estuveron relacionadas co mesmo, houbo teatro, danza e música, sendo o alumnado os propios protagonistas. O curso pasado, seguindo as pautas da temática da asesoría, titulamos o proxecto A Mariña con moita arte. Os centros presentaron traballos moi variopintos e creativos. Fixemos unha homenaxe a Maruja Mallo e ao poeta Xoán Neira, que Maruja Mallo naceu en Viveiro, e Xoán Neira é un poeta de Viveiro. Fixemos traballos relacionados ca música tradicional galega a través de códigos QR. Utilizamos as novas tecnoloxías por medio da realidade aumentada. Fixemos fotografía e arte sobre os autores mariñás, o impresionismo na Mariña, cerámica de Sargadelos, arquitectura, paisaxe e faros da Mariña, o cine e monicreques. A avaliación. Bueno, pois consideramos que a avaliación é totalmente positiva, avalada polos resultados da alta participación dos traballos das familias, das visitas á exposición e as súas actividades dinamizadoras. Esta experiencia enriquece aún as nosas comunidades educativas, fortalecendo vínculos entre os integrantes da microrrede. As posibilidades que ofrece un traballo colaborativo é positivo para os claustros e o alumnado que interactúa entre sí. A SEMADE dinamizamos a través da literatura o profesorado, o alumnado, as familias e, en xeral, o entorno social, establecendo novas vías de comunicación. Nos nosos inicios foi fundamental o apoio da asesoría, especialmente a implicación de Pilar San Pedro. E despois de 7 anos de traballo, a microrrede siga a medrar coa mesma, ou incluso máis ilusión que nos seus inicios. Xa estamos inmersos no 7º proxecto titulado A Mariña, pensando en feminino. E non deixedes de visitar o blog microrredeamariña.blogspot.com. Graciñas. Moitas grazas. Moitas grazas. Ceide Covas, Ceide Leirado agora. Vamos allá. Ceide Leirado. Vas a estar sentada. Sentada. Dame un segundillo. Sí. Empezamos a... Temos ainda un minuto máis para... Bueno, pues en breves instantes dará comezo a nosa compañeira do CEIDE Leirado. Dame 30 segundos. E vas a mirar, xa te teño aquí despois, vas a acabar a 28, vale, un minuto de tal, vas a 28. Vas a ir, pero senón 20, cando sean as 12:28, acabas. Xa che corto. Vale. Bueno, pois, cando queiras, estamos. Hola, bo día. Gracias a todos por dedicarnos 6 minutos do vosso tempo. Esta experiencia está enmarcada dentro
hora de ler na procura de unha biblioteca inclusiva. Ten lugar nunha escola rural pequena e en unha aula de primeiro, onde todos os nenos se coñecen con anterioridade porque xa veñen de infantil, menos un que chega ese ano e que chega con un trastorno de espectro autista. As súas características son especiales, como cualquier neno deste tipo. É un grado de autismo medio alto, é un neno que non quere estar na clase, se escapa constantemente, grita moito dentro e fora da aula, se enfada, se tira ao chan, se golpea os compañeiros e, sobre todo, unha característica importante é que, a pesar de ter moito vocabulario, moitas capacidades, non ten ninguna necesidade de comunicarse, nin cos compañeiros, nin con ninguén. O obxectivo que nos planteamos con este neno en concreto é a inclusión na vida escolar, a socialización cos seus iguais e intentar que xurda esta necesidade que parece que de momento non. Empezamos o traballo na hora de ler, que é o que nos centra. Nos na aula distribuímos a hora de ler en dúas zonas, a de lectura nas mesas individuais e a lectura no ordenador. Hai un encargado, un mandarete que chega polas mañás e distribuye a quen lle toca a cada lugar e despois empezamos o traballo. El, cando toca traballar en mesa, non quere, entonces intentamos solucionar ese problema acompañando de unha profesora que intenta dinamizar esa lectura, vivenciala, e pouquiño a pouco vamos conseguindo de alguna maneira que estes paseos se reduzan e que aguante máis tempo diante do libro. Na hora de ler diante do ordenador, aí xa non hai ningún problema porque lle encantan as tabletas, os ordenadores, e se senta facilmente. O problema o temos nós, que negase a utilizar os auriculares, entonces que nenos de primeiro estén lendo individualmente en silencio e estar escoitando a película que ele está vendo, o xogo, é un pouco difícil. En estes momentos o problema está solucionado gracias aos seus compañeiros que o solucionaron. O encargado de ordenadores, un día que chegou, o chamou porque lle correspondía a ele estar aí, o sentou, arrimou a súa cadeiriña e buscou o blog que eles utilizan é o blog da biblioteca, o blog de aula, o buscou en internet e a continuación colleu e lle puxo os auriculares, el mirou así para o outro, pero debía ser que o que tiña diante do ordenador lle interesaba máis e continuou. E entonces, a partir deste momento, non hai problema cos auriculares. A outra dificultade centrase, obviamente, na hora de marchar, cando se acaba, cando remata a sesión, que aí non hai forma de conseguir que el se levante e de momento estamos esperando que algún compañeiro nos dé a solución porque ainda non nos la deron. Ben, pouquinho a pouco vamos andando e a final do terceiro trimestre do curso, esta experiencia foi no curso pasado, iniciouse no curso pasado, e no terceiro trimestre nos regalan uns coxins destos que se utilizan nas bibliotecas grandes e decidimos crear unha sección máis, aparte das mesas e os ordenadores, creamos o cantiño de ler, donde aí van a ir 2 nenos da aula, ou nenos ou nenas, según lle corresponda. Entonces, observamos que el, cando ten eses momentos de ansiedade, de nerviosismo, empeza a deambular pola aula e acaba indo a ese cantiño de ler e se deita nos coxins e pouquinho a pouco se vai tranquilizando. El sigue ali coa súa verborrea, falando, entre el, gritando, pero pouco a pouco se tranquiliza. Entonces, nos planteamos a opción de que el participe en ese cantiño tamén, acompañado por un compañeiro. O sea, un vai a ler para sí mesmo e outro vai a ler para este neno con TEA. E empezamos a experimentar e non deu moito tempo a finalizar o curso porque este foi no terceiro trimestre, pero sí que foi dando tempo en este inicio que fomos vendo os avances e a evolución que se foi producindo en el e nos compañeiros, non? A ansiedade del disminuiu, está cómodo porque é un cantiño tranquilo, como se estivésemos no sofá da nosa casa lendo un libro, non? E ele se sente cómodo ali e pouquinho a pouco se foi relaxando, aguanta máis tempo diante dun libro,
Outra cousa importantísima é que os seus compañeiros perderon o medo de estar con el, porque ao principio lle tiñan moito medo, porque como golpeaba, gritaba, facía cousas que os outros non facían, entonces lle tiñan medo. Pero agora non, se pelean por esta sesión, esa sagrada, ninguén a perdoa, e se pelean por ir sentado con el no autobús, porque están a gusto. O máis importante para nós é que agora a profesora que acompañaba o neno é sustituído por un compañeiro, entonces conseguimos a socialización, esa socialización que estábamos buscando entre iguais. En este cantiño tamén se van conseguindo os obxectivos para toda a aula e para este neno, e o que nos pareceu importantísimo é que apareceu esa intención de comunicación cos outros alumnos que antes non había, incluso chegando el a falar cos compañeiros mirando os ollos, cousa que era imposible con anterioridade. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, moitísimas grazas. Moi ben. Será Andiacal a continuación. De pé ou sentado? Bueno, bo día a todos e todas. Vimos do Crantiacal un pouco a contar o proxecto que desenvolvimos o curso pasado. Somos un centro de infantil, unha biblioteca escolar que leva bastantes anos funcionando. Comezou a ser un problema o tema do expurgo, porque comezas metendo os contos nunha caixa, pero logo xa van sendo varias caixas, logo non hai onde poñer as caixas, e chega un momento en que hai que buscar unha solución. Os contos nos dá moita pena tiralos, porque sempre hai moitos que nos parecen aínda aproveitables. Entón, correusenos a idea de facer un mercado solidario, un pouco para solventar esta situación. Nun primeiro momento pensamos na organización que traballa polo Sáhara, que ten bastante actividade ali na comarca, en Gondomar, e contactamos con eles, nos dixeron que a súa necesidade nese momento era aceite de oliva, e dai xurdiu a proposta. Trae unha botella de aceite de oliva e leva 3 contos. Dende a organización viñeron polas aulas e un pouco contextualizaron todo o proxecto, contáronlle aos nenos e nenas que estaba ocurrindo no Sáhara, por que chegaran a esa situación, como vivían ali. Os nenos, a verdade é que, a pesar de ser tan pequenos, foron captando bastantes ideas, sentíronse bastante comprometidos co proxecto. Traballamos nas aulas algúns aspectos fundamentais, como a bandeira, a música, as danzas. Traballamos as edificacións, cunha terra arcillosa fixemos uns ladrillos similares aos que el nos contaba que había no Sáhara. Preparamos o que era en sí o mercado, tanto a cartelería como a publicidade, e comezamos montando no hall da biblioteca, que está situado na sede principal, que ao ser un CRA, está illada das aulas. Como temos a sorte de ser unha biblioteca bastante activa, a que visitan bastantes nenos pola tarde, comezamos montando aí para que os nenos que ian á biblioteca polas tardes tiveran o privilexio de ser os primeiros en escoller os contos. E aí xa comezamos a recadar o aceite de oliva e a repartir os contos entre o alumnado e as familias. E así se desenvolveu todo o mes de abril ata que chegou o día do libro. Ese día, en colaboración co Concello, que nos proporcionou o transporte e os medios humanos, montamos o mercado no Parque da Coelleira, que é o parque ali máis principal que ten a comarca, e puxemos un pouco o traballo da aula, os ladrillos fixemos unha mini edificación, repartimos cartelería polo lugar, a AMPA chegouse tamén, e aparte de estar con nós no posto do mercado, ese día había mercado de abastos, repartiron fotocopias entre os veciños, animaron a xente a que se achegara, e aí desenvolvimos actividade, eles super comprometidos, aconsellando libros a todo o que pasaba por ali,
E un pouco foi esa a xornada. Finalmente contamos con Auso Moure, que ademais tiña un contacontos que estaba relacionado con este tema. Xa a guinda do pastel foi que o seu presuposto o donou en aceite de oliva, co cal, vamos, a recadación non puido ser mellor. Foi moi gratificante o pensar que eses contos que eran un problema de espacio e que non nos servían, pois, bueno, serviron para axudar a outras persoas. Fixeronlle unha cartiña aos nenos para acompañar o aceite e ala mandamos o aceite para o Sáhara. E temos aquí, bueno, un vídeo un pouquiño resumen do que acabo de contar, que non ten nada novo. Oh my love, let me be your fire. We're 1,000 miles up and I'm about to get higher. Feel my heart beating out my chest. You're the only prayer I need to make me feel blessed. Singing Moitas gracias. Ceide Sárdoma Moledo. Bueno, antes de nada, comentar y pedir disculpas a Sárdoma Moledo porque enviaron unha presentación en Presi fabulosa, moi bonita, pero non se me axustaba o formato que tiñamos pedido. Entonces fixen ya reconstruir para que queda un pouco máis estática, pero bueno, que sepades que detrás hai un Prezi precioso, pero como non tiña 12 diapositivas, que era un Prezi, non se me encaixaba, pero espero que van a facer estupendamente ben e se non, despois quedará colgado tamén o acceso ao Prezi para que poidades disfrutar, vale? Isto queda un pouco máis difuminado, pero a información vai ser tamén potente. Ben, moitas gracias. Gracias. Bueno, antes de comezar, quería agradecer, se quera brevemente, pois a confianza por permitirme expoñer aquí esta actividade. Dende fai xa varios anos, no noso centro escolar, traballamos a multiculturalidade, centrándonos nos diferentes continentes nos distintos anos escolares. Comezamos por Europa, por ser obviamente o continente no que vivimos. En esta actividade circunscribímonos en África. É unha das razóns polas que centramos o noso traballo en temas culturais, pois son, por unha banda, as súas posibilidades multidisciplinares e, por outra, pois a procedencia de unha gran parte do alumnado que nace noutro país ou que a súa familia provén doutro país. Para acadar esa multiculturalidade, pois buscamos coñecer, respetar, comprender e aceptar as diferentes culturas para lograr unha integración dentro da nosa tradición, pretendendo que todas esas manifestacións coexistan e acadando así unha maior riqueza para todos. O tema Culturas do Mundo África, que é o noso tema anual, faise visible dende iniciativas da biblioteca escolar, como son, pois, por exemplo, a realización de talleres de xogos tradicionais,
a proposta de realización de danzas folclóricas e cancións, sesións de contacontos, exposición de obxetos, obradoiros simultáneos e unha decoración permanente na nosa biblioteca pois, para facer visible durante todo o ano. Centrándonos xa na actividade de safari en África, trátase esta dunha actividade multidisciplinar no que o alumnado está organizado en pequenos grupos. Eles pois, son un conxunto de turistas que gañaron un safari e que terán que ir resolvendo unha serie de retos que se lles propoñen. Os obxectivos que buscamos acadar son pois, mellorar o desenvolvemento como usuarios dunha biblioteca, buscar con maior destreza a información de diferentes textos, mellorar a súa comprensión lectora, manexar a tablet e fomentar a competencia digital, valorar as manifestacións culturais do país no que se xestionan eses safaris e empatizar con problemáticas surxidas en lugares afastados que ás veces son problemas que ocasionamos dende a nosa realidade e outras veces pois son problemas que nós tamén temos e eles tamén teñen. Como pretendemos conseguir estes obxectivos? Pois mediante aprendizaxe cooperativo, activo, por descubrimento e multidisciplinar. Para isto, utilizamos materiais como son o caderno de viaxe, a tablet, os fondos temáticos da biblioteca que temos depositados sobre o tema de África, recursos digitais como páxinas web, vídeos, aplicacións para tablet e, material fungible que todos teñen. Na actividade plantexanse os 5 safaris máis típicos de África, viaxando así por Namibia, Botsuana, Sudáfrica, Kenia e Tanzania. Os retos propostos pois son moi variados e van sobre que distancia teñen que recorrer, se van dunha punta do lago a outro, que problemas se poden atopar pois, surcando eses lagos, investigar sobre as construcións típicas desas zonas, interpretar cancións e danzas, lectura de lendas, entre outras. Decir que en cada safari se centra o estudio dun animal en concreto que é o que se supón que van a observar, pero en ningún momento durante ese percorrido se atopan diante de ese animal. É porque deixamos para final a realización dunha relaxación onde se supón que consiguen estar máis atentos, ser máis respetuosos, pacientes e silenciosos, actitudes que debe mostrar un turista que quere ver un animal no seu propio hábitat. Tras a relaxación, proxectamos imaxes dos animais, sendo esta un exemplo no que eles observan a imaxe con unha especie de prismáticos que realizamos con un filtro vermello e outro azul e se pode observar unha especie de efecto tridimensional. Xa como remate, quería deixar unhas conclusións ás que chegamos tras realizar esta actividade e que observamos un mellor manexo dos fondos da biblioteca, un cuidado especial polos libros, un interese xeral por África, a sensibilización co tema da caza furtiva e, sobre todo, o mantemento da biblioteca como un espazo para o traballo e o disfrute mediante o coñecemento e as propias vivencias. E con isto concluyo. Muchísimas gracias. Vamos a darlle paso agora ao Ceide Sardo Mamoledo. Perdón. Vicente Otero Valcárcel. Bos días, somos Arcel e Patricia. Vimos presentar o noso proxecto, que é unha editorial de vídeos e de libros en galego, que está basada nunha idea anterior de Premio de Bibliotecas de Alicia Nimo. Imos poñervos un vídeo explicativo para que reflicte o espírito do noso proxecto. Entón, o pon.
Este vídeo foi feito para presentar aos premios Proyecta que convoca a Fundación Amancio Ortega ali na Coruña e, bueno, parecíanos que podía resumir un pouquiño o que era o proxecto. Se non se ve, pois non pasa nada. Eu teño aquí no pincho tamén. Pasaron los minutos. Los descontamos. Sí, bueno, sí, esta era unha das cousas que comentaba, non pasa nada, pero o tempo pasa, ten de 6 minutos, era... Aí o tempo. Bueno, pois eso, que todo comezou co libro dos cans, que está feito entre as dúas clases, primeiro A e primeiro B, e máis tarde pois uníronse máis compañeiros con outras aportacións para a editorial. Pero o noso produto estrela é o que vedes, que é o libro das plantas, que é un libro interactivo a través da aplicación gratuita Aurasma, que nos enlaza directamente a diferentes experimentos feitos polos nenos e polas nenas para resolver dúbidas que les puderan ter acerca de por que as plantas eran verdes ou por que como comían, diferentes dúbidas que tiñan. Vale, ademais disso, pois tamén estudiamos e recollimos nun apartado que lle chamamos plantarte, pois a natureza na pintura e na poesía. E tamén as matemáticas, traballámonos a través dunha aplicación que fixo a miña compañeira Patricia, denominada Epicolet, que traballaba a xeometría e a ciencia cidadá. Outro momento importante do proxecto foi cando plantamos o horto escolar coa axuda das familias e todo ese proceso de como se plantaba cada unha das verduras e dos diferentes legumes está tamén escrita no libro.
Entón, os pasos para crear o libro, en primeiro lugar, foi que o alumnado buscou, seleccionou e reelaborou a información a través de diferentes fontes. O segundo, a categorización da información nun índice a partir das preguntas da primeira parte do proxecto do que queremos saber. En terceiro lugar, foi a elaboración, a revisión dos borradores e a reescribir todas as páxinas que compoñían o libro. E por último, pois nada, dedicámonos a utilizar o procesador de textos e a revisar novamente o escrito e a edición final, pois axudámoslles, fixémolas as profes. Moitas gracias por a vosa intervención. Bueno, e para rematar esta exposición a fume de carozo, temos o CEI de Ponte dos Brozos. Non, creo que non. Xa está. 20 segundos estos aí. Bueno, cando queira, sí. Cando queira, vale. Hola, bos días, eu chámome María Cés, son a coordinadora da Biblioteca do CEI Ponte dos Brozos. Bueno, nós, como moitos de vos, seguramente o ano pasado, movémonos no territorio das artes. Decidimos dividir o noso traballo marcando un objetivo por trimestre. No primeiro trimestre nós traballamos pintura porque consideramos que era un arranque bo para enganchar os nosos titores. No segundo trimestre dedicámonos á arquitectura e no último trimestre á arquitectura. Gustaríame contarvos un pouco como é o noso método de traballo, porque nos levamos xa moitos anos traballando con un sistema de gamificación que a estas alturas os nosos alumnos reconocen, encántalles e que nos sirve a nos para enganchalos cada vez que veñen á biblioteca. Marcamos 3 retos, un por trimestre. Cada un destes retos teñen unhas condicións, como en todos os xogos, hai unhas reglas que hai que cumprir, hai unha data de entrega, pero son o suficientemente abertas para que todo o mundo no centro encontre un burato. Hai xente que resolve estes retos con ferramentas tecnolóxicas e hai xente que resolve estes retos con lápiz, papel e pintura de dedos. Cando estes retos acaban, nos repartimos unhas recompensas, unhas insignias que eles recollen nun panel de finalización que é un punto de referencia no centro onde a todos lles gusta estar. Ademais disto, o equipo da biblioteca vai amparando todo este proxecto con talleres sobre o interés que nos temos nese momento. Para que poñeros un exemplo así claro, no momento da pintura, o noso reto foi decorar as portas do centro. Participou todo o centro, incluídos os especialistas, e a única condición que poñemos é que ao final poidese ser visitado por todos e houvese un pequeno cartaz no que eles recollesen a información do cadro e do pintor. Todo isto vai porque nós o que facemos moito é xogar. Esta aplicación que vos vamos presentar se chama Kahoot, é fenomenal para xogar neste contexto no que nos movemos. Kahoot é unha plataforma online que permite crear pequenos concursos como os que vemos na tele, no que vemos unha pregunta e 4 respostas posibles. É bastante sinxela, só ten un hándicap que está en inglés, porque é gratuita, funciona en PC e funciona en tablet. Cando eu quero buscar un Kahoot que alguén fixo, podo facelo e podo reutilizalo e ás veces creo os meus propios Kahoots, que é o caso que tedes aí, vale? Que é o que fixemos nós. Fácil, primeiro poño un título, poño unha descripción do que quero facer, podo usar tags para que a búsqueda sexa máis rápida, podo decidir se é visible para todo o mundo, solo para min, e defino unha audiencia. Podo subir unha imaxe e tamén un vídeo. E logo empezo coas preguntas. Neste caso, que hai dentro da pirámide de Chichén Itzá en México, decido o tempo, as respostas incorrectas e a correcta.
Este foi o primeiro Kahoot que fixemos, que é sobre pintura e que recollía todo o traballo do primeiro trimestre. Este foi o segundo Kahoot que fixemos na escola o ano pasado, que ten como referencia ese conto que resultou-nos moi útil o ano pasado. É un conto que presenta edificios emblemáticos do mundo no que só vemos a portada. E eles teñen que adivinar. Logo recollimos todo iso que nos aprendimos neses talleres de contacontos nesta actividade. Vale, unha vez que teño o Kahoot posto, eu o lanzo e eles o único que teñen que facer é loguearse con ese pin e poñer o seu nome. Eles empezan a entrar e eu vou vendo ata que teño todos os nenos que quero facer o Kahoot. Primeira pregunta, vale? Se vedes unha barriña arriba, isto vai contra o tempo, é moi emocionante para eles, porque todos queren acertar. E isto é o que ven eles, e só teñen que escoller a resposta correcta. E agora ven a parte das recompensas, que é o millor de todo. Cando eles acaban, poden ver cantos acertaron, cantos se equivocaron, e ao último de todo hai un podium que eles tamén reciben no seu dispositivo que teñan esta recompensa. Acabei. Moi rápido. Bueno, pues...